Coñeces a horta que está preto de ti? A horticultura ten na comarca de Bergantiños, as lindeiras da Coruña, Ordes e a zona da Costa da Morte unhas das áreas de maior potencial de Galicia. Tan sós preto de 80 produtores que conforman a Asociación de Profesionais da Horta do Noroeste e a Asociación A Terriña manexan unha superficie cultivada de máis de 600.000 metros cadrados, un espazo comparable a máis de 60 campos de fútbol. Deles, unha quinta parte correspóndense con importantes investimentos en invernadoiros. Isto nos permite producir non só cultivos de temporada ao aire libre, senón outras variedades que, polas condicións climáticas, non sería posible nas épocas máis complexas. Unha horta profesional, fonte de emprego e de asentamento no medio rural, a que ano tras ano se incorpora máis xente nova que aposta polo crecemento e a continuidade das explotacións familiares con décadas de experiencia, nas que medraron e nas que ven grandes posibilidades. Normalmente casi todas as explotacións dos membros da asociación suelen vir do ámbito familiar. Son empresas que se foron creando no ámbito familiar, despois veu unha nova xeración que a escolliu e que está innovando e que, está intentando asentarse un pouco máis, poder asentar población no rural, que tamén é do que se trata. Podemos encontrar prácticamente de todo verduras, legumbres e hortalizas de toda clase. Non é algo de agora, senón de hai moitos anos. Algúns dos nosos socios poden levar traballando 30 anos ou máis. Desde a explotación máis pequena, pasando pola agricultura ecolóxica, produtores de tamaño medio, envasadores e algúns dos meirandes profesionais da horticultura de Galicia. As nosas comarcas completan toda a cadea de valor, desde a súa semente ata a cesta do consumidor. Tan só os asociados de Horta do Noroeste e a Terriña supoñen a xeración de máis dun centenar de empregos directos, e tamén indirectos, pois o apoio mutuo cos provedores locais é fundamental para formar un tándem perfecto. O que nos move é cultivar e colleitar os produtos máis frescos e da mellor calidade. Un verxel no que reina a variedade, a riqueza e as condicións da nosa terra permiten que as nosas explotacións poidan surtir aqueles produtos que o consumidor precisa en cada momento, desde o pequeno comercio, as grandes superficies e ao consumidor final. Esta zona é unha zona de tradición hortícola e, de feito, na zona hai produtores que levan desde comenzos dos anos 80, resaltar sobre todo que a calidade que teñen estas terras da comarca de Bergantiños. Son terras negras, as terras negras caracterízanse porque son moi ricas en materia orgánica, que teñen un equilibrio moi equitativo entre o que son os macro e os micronutrientes, e tamén por a microfauna que hai tamén nestes solos, que van a facer que eses nutrientes estén disponibles para as plantas. Eso, conjuntamente co clima atlántico que temos, que ás veces nos perxudica, pero na maioría do ano nos vai a beneficiar pelas temperaturas medias que temos, pois todo iso vai a facer que estes cultivos que temos aquí teñan unhas boas producións e, sobre todo, que teñan unha calidade organoléptica excelente. Todo ese conxunto, ao mesmo tempo que as boas prácticas que fan os agricultores da asociación, que despois de máis de 20 anos traballando algunhas das explotacións, as terras siguen sendo fértiles, non están esgotadas, e todo iso é polas boas prácticas que delas se veñen facendo durante todos estes anos. Estamos falando de xente profesional, de facer as cousas cas súas trazabilidades, demostrando sempre os orígenes, e tendo unha formación, que nós, aínda que moita xente non o crea, temos unha formación continua na nosa profesión. É unha profesión na que case non hai horario, nin para empezar nin para acabar. É moi bonito e satisfactorio porque estás traballando para que outra xente goce destes produtos que cultivamos. Produtos frescos e da maior calidade, sometidos a todos os controis. Coa súa trazabilidade é posible coñecer desde o sementado todos os procesos que se levaron a cabo e ata a súa recolección e venda. Mira sempre a etiqueta e comproba que o produto é galego. Unha trazabilidade de cara a un consumidor é unha garantía sanitaria. Iso poñendo por diante. Ao mesmo tempo desa garantía sanitaria, porque vai a cumplir, ese produto vai a cumplir todos os requisitos en canto á produción, que cumpre os límites máximos permitidos, tamén lle vai a permitir saber de onde sai ese produto, porque a trazabilidade o que significa é poder rastrear todos os pasos dende que se produce, se manipula, se distribúe
hasta o punto de ventos. Aquí nesta zona, se pudiéramos diferenciar e se pudera o consumidor coñecer que o produto sae desta comarca da que estamos falando, pois o que lle vai a dar é unha garantía de frescura, que son produtos que non levan carga de tratamentos ni de nada. Entón, por iso é moi importante que o consumidor estuvera instruído, que o consumidor supera a reconocer, supera a ler unha etiqueta. A nosa é unha horta preocupada pola sostenibilidade do noso entorno, da terra e tamén do medio. Vivimos do que a terra nos pode aportar e debemos coidala. Por iso, os profesionais empregamos as mellores e máis respetuosas técnicas de cultivo e tamén as máis innovadoras, fundamentais para avanzar. Máis dunha década levamos utilizando actividades como a loita biolóxica, esenciais nalgúns cultivos de referencia como o tomate ou o pemento. Tan só en tomate 100% galego, todos os socios superamos os 300.000 kilos o ano pasado. Movemos tamén máis de 1.600.000 leitugas, amorodos, acelga, cogombro, berenxena, repolo, fava, cebolas, espinacas, patacas, un longo etcétera de variedades coidadosamente seleccionadas para ofrecer o mellor sabor e a maior calidade. Algúns dos mellores chefs galegos apostan polos nosos produtos, utilizan e investigan cos nosos asociados as posibilidades que ofrece a nosa horta. É o caso de Adrián Felípez, de Bergantiños, e formado nos mellores restaurantes, que a fronte de miga leva aos padais dos seus clientes o mellor produto hortícola. Se algo consumimos en miga son os produtos de arredor, os produtos de proximidade. Pero esa despensa é unha despensa que non a descubrimos agora, nin está de moda para promocionar máis todo isto. Eu creo que é un xeito de vida. O que intentamos é establecer un medio, un método de comunicación e traballamos con eles, sacamos moitos produtos que non se estaban facendo na Costa da Morte. E produtos que na hostelería pois consumimos a cotío, non? E os brotes, e as ervas aromáticas, non? Por que os temos que traer de fora? O sabor dos nosos produtos convérteos en protagonistas de calquera prato e tamén no mellor compañeiro para unha carne, pescado ou marisco. Asegúrao que mellor o coñece. Como se consigue moitas veces ese sabor? Se nós traemos un tomate de miles de kilómetros alá para que chegue aquí no punto, perderá moito sol, recollerase verde, etcétera, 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 non? Entonces, eu se consumo un tomate que ven de Baldaio, que ven de Laracha, de Cerceda, non? Eu vou ter un tomate que se pudo recoller hoxe pola mañá e estámoslo consumindo no meu restaurante hoxe ao mediodía, non? Primeiro traballar un sabor, unha identidade, unha calidade do produto para poderlo respetar, non? E logo xogar con el. Pero todo isto, todos estes rexistros gastronómicos, podémolos obviar, podemos olvidar deles, non? Se non traballamos ben eses produtos, se non se fan eses sabores ben, que ese é o traballo do que digo, os produtores. Eles son os artífices de todo isto, non? E non simplemente o que vamos a facer despois é, gracias a ese sabor, combinalo, tratalo, pero sobre todo o que se fai en miga é respetalo, non? Somos unha horta responsable e comprometida coa súa xente. Facémolo a través dos produtos máis saudables, do cuidado da terra e dos cultivos e tamén da solidariedade. Colaboramos con diferentes ONGs, tanto con alimentos como con emprego. Cremos na superación da xente, na capacitación e a integración social e laboral de persoas con capacidades diferentes. O campo é unha oportunidade para todos. E en todo isto, os consumidores son fundamentais. Consulta a orixe do que mercas. Aposta polo teu. Merca da túa horta. Eu penso que tamén se trata dun consumo responsable. Ler as etiquetas, hoxe cada día é máis normal, casi todo o mundo se fija nas etiquetas, menos cando a mellor vai comprar pois unha verdura, un tomate, unhas acelgas. É importante ler a etiqueta, porque a maioría das veces sorprendémonos, sobre todo na época de verán, porque aquí hai de todos os produtos e de todas as clases. E o origen a mellor resulta que é ao lado da túa casa. Daquela o consumidor tamén debe ter en conta eso, porque tamén axuda a crear riqueza no entorno. Ven e coñece a horta que está preto de ti. Ven e coñécenos.